Os precios soben, os salarios estáncanse e os servizos públicos afúndense, mentres a Unión Europea gasta miles de millóns en armas. A Unión Europea prevé destinar 800.000 millóns de euros ao gasto militar, mentres os nosos centros de saúde colapsan, a vivenda é un luxo e os soldos non dan para vivir, as empresas de armamento celebran beneficios históricos. Pero o negocio non remata coas armas. Despois da destrucción, ven o negocio da reconstrucción, contratos millonarios para edificación, especulación coa vivenda, todo en mans do poder económico. Non é inocencia, é especulación. Non é defensa, é espolio. Non é estabilidade, é puro negocio. Nós priorizamos outras cousas como o emprego digno, industria verde e sostible, políticas de paz e cooperación internacional real e, por suposto, o reforzo dos servizos públicos. A paz non se construe con tanques. Dende PEC decimos non á escalada bélica e non ao xenocidio perpetrado por Israel, porque non queremos un futuro cheo de trincheiras, senón de escolas, hospitais e xustiza social.